Cariño, non sei que me das tragarlle esa festa. Veñemos para casa, que tamén seguro que xa están a piques de rematar. Muller, son as 3 da mañá. Non son horas de facer festas, a xente ten que dormir. Xa, veña. Hola, veciño, veña, pasade, non vais pa festa, veña! Que amable, non? Cariño, non olvides o que viñemos facer, Dilles que apaguen a música e que deixen de facer ruido, que tites que madrugar. Vale, a ver se me fan caso. Que xente. As 3 da mañá é facendo unha festa. E a miña muller que non quería vir, claro, porque ela é así, tan boa, tan tímida. Pero se non son eu que te está incitando aí, porque, mira, pode ser moi educado. Pode ser moi educado. Pero non podes deixar que che pise ninguén. Non, ninguén debe pisar a ninguén. É que é así, é así. Un ten que facer valer os seus argumentos. Se ten razón, tes que loitar ata que os demais entendan que tes a razón. E con vos argumentos a xente acaba dando a razón a que non ten. Mira, vistes? Se apagaron a música. É o que digo eu. Con argumentos contundentes consíguese calquera cousa. Isto si tamén cousa da miña muller, que ela, dentro que cabe, sabe falar ben. Cariño, perdón. Non terás un chisqueiro. Pero se ti non fumas. Xa, pero non é para min, é para eles. Non? A ver, mira. Toman. Moitas grazas. Veño agora mesmo, sí? Ai. Ela é así. Ven pedirlles que apaguen a música e acaba facendo amigos. Veña, imos para casa, cariño, que xa estou un pouco cansa.